8:25 da tarde, xa estamos de volta na que probablemente sexa a mellor sección da televisión mundial, que son os trucos de cociña. Os trucos de cociña deste home que teño o meu carón, o meu querido José Luis. José Luis, adiante, todo teu. Eu xa traballei. Estuvo pelando hasta ahora, ainda co trebello. É que estou o portapeleito é dos mellores trebellos que eu teño Bueno, vamos presentado na televisión. Veña, o traballo, vai. Vamos facer uns snacks. Uns snacks. Pero antes terás que... Vamos a facer tamén unhas espigas ou... Mazarocas. Ou mazarocas de millo. O dilo, e é moi fácil. E vas a facer como? No micro. Vas a facer unhas mazarocas de millo aí no microondas. No microondas. Poñemos aí e poñemos 3 minutiños e, mentras tanto, vamos a facer... Hoxe a cousa é de meigas, É de meigas, non? Macarróns fritidos, mazarocas ao microondas. Se non hai maxia nesta sección, non hai maxia en ningures. E agora vamos a facer uns snacks. 4 minutos meteche as mazarocas, non? Exactamente, 3 e medio. Perfecto. E agora imos facer uns snacks moi sinceros. E só vamos a usar un pouco de queixo, desos de pa fundir. Moi ben. E unhas cebolillas. Moi ben. E un pouquiño de orégano. Orégano ou como é? Ourego. Ourego. Moi ben, José Luis. Vexo que colleches un queixiño para fundir. Hombre, claro, un queixiño competente, hombre. Si é... Porque claro, o sol levar... Un parmesano mellor que mellor. Claro, o sol levar estas dúas cousas... O parmesano, claro. Un bo queixo. Con toquiño de dulce, de azul tamén. Aí estamos, mira, estas cousiñas aí. Isto vai gustar a David, eu creo. A Rocío tamén, pero eu creo que isto vai gustar a David. Porque David é moi como a miña, é moi de cebola. É de cebola, sí? Creo que sí. Pero así como unha mazá, mazá, poñemos un poquinho de... Eu poño esta porque... Di David que é como unha mazá, que a come como unha mazá. Eu non tanto, David, eu non tanto. Pero gústame moito a cebola. Pero a min gústame, sobre todo, a roxa. Porque non é tan suave. É máis doce, non? É máis doce, máis... Deixase querer máis, deixase querer. Perdón que vos dé a espalda. Non se preocupe, capitán. Poñemos no forno, pois uns 15 minutiños, eso a 180. Moi ben, 15 minutos a 180. A 180, e aí o temos. Perfecto. Pero como xa teño, como non temos tanto tempo... Non temos. Claro, xa fixen... Este é o resultado. É o resultado. Oh, que maravilla. E así queda. Hombre, claro. Un snack estupendo. Moi saudable tamén. Hombre. Porque queixo é cebola. Crocante, si señor. David, triscantiño. E que algo vai probar? Pois alguén se ten que se comer. Eu, pero fago por vos, xa o sabedes. Non me dá a man para collelo. Fai os honores. a ver que soe. E tengo... A mí encanta na cebola así ao forno, encanta. E con bo queixo está de maravilla. E isto vai pitar un nada. Eu xa sei que sempre digo que está boísimo. Que non sei que... Claro, está tremendo. No, pero bueno. Que só leva queixo e cebola. Tedes que facer na casa. Bueno, e a erva que máis che guste. Bueno, por riba sí. Si queres poñer salvia, orégano, pimenta negra, podes poñer un pouco de pimenta negra, podes... Despois xa podes facer o que queiras. Esa mazaroca que? Vamos alá. A ver a mazaroca. Está apurando un pouco, Estou apurando un pouco. Ainda lle falta un pouquiño, pero bueno, vale para enseñar, vale. Hai un casi nada. Temos... Ai, que está feita, non me digas. Casi está feita, sí. Hai que ter cuidado. Está feita. Mira. En serio. Espectacular. Mira como recende. 3 minutos e medio ao micro. Aí está, mira. E xa podemos comer. O que queiras. Oh, está boísima. Aí temos. Espectacular. Pois xa sabedes, se queredes mazaroca e non queredes botar moito tempo na cociña, 3 minutos e medio, 4 ao micro, e a comer. E ata aquí a sección de hoxe. Recordarlles que desde este momento xa, instantaneamente, se queren volver ver a sección de José Luis, só teñen que entrar nas nosas redes sociais. Aí a teñen xa pendurada para que gocen dela as veces que queiran. E dito isto, José Luis, queres dicirlles algo? Ser felices. Todo o que poidades. Biquiño en orde.